Ola, que tal? Benvidos a Recuncho Gamer. Ainda que non podemos seguir todos estes anuncios que houve no Summer Gamer Fest, no Showcase de Xbox, o de Capcom e todos os indies e demais que houve, pois sí que nos imos para dar uns cantos días despois no tráiler que houve da segunda parte do Final Fantasy VII Remake, que sabedes que se coñece como Final Fantasy VII Rebirth, o sea, Renacemento. E ademais, pois xusto acaba de sair a versión con subtítulos en portugués, así que tamén aproveitamos para comentalo. Que imos facer neste vídeo? Pois primeiro facer unha primeira pasada con mínimo de spoilers, sí que intentando situar cousas con respecto ao xogo original, non entrando moito na trama, e despois faremos unha segunda pasada xa con spoilers un pouco do que sería a primeira parte do remake e tamén con outras partes do 7 que tamén son spoilers, en que o xogo teña xa máis 20-25 anos, pero, digamos, momentos da trama que son máis delicados. Entón, imos, nada, dar unha vista, falar de mecánicas e comparacións con puntos do set original, e despois imos xa con un pouco máis de outras pistas que nos deixa este tráiler, que, bueno, pues nos deixa así material para ir debullando ata comezos de 2024, que é a data que se anunciou. Seguramente, pois, se cae como no Final Fantasy VII Remake original, que estaba para finais de marzo e acabou sendo 10 de abril, pois seguramente estemos nun período así, xogando un pouco tamén co cambio de ano fiscal, que é ao final do mes de marzo. We're still here at the scene of this terrible disaster, caused by a massive tornado which swept through sectors 0, 1, and 2. Estos serían gráficos pre-renderizados. Rescue operations are already in progress. Aquí vemos que pasa algo, que non vamos a profundizar de momento. E aquí dinos que a xornada descoñecido continúa. Wow! Just look at it all. It's so green. Even after everything we've done to it, it's still going strong. It may look that way, but in reality, it's barely hanging on. Estos xa son gráficos do xogo. Realmente o que están facendo aquí neste caso con Unreal 5, se non teño malo dato. What's Cloud been doing these past 5 years? E aquí vemos que estamos escenarios máis abertos que no original, que estamos entre os Amilcar. Asking me this? Temos bosques, moita natureza, moito espazo aberto. Isto sería a granxa de chocobos. As far as I know, Aquí montamos nestes chocobos, que son estes aves cruces. Live stream. Isto é un dos puntos máis avanzados na trama que aparece no tráiler. Isto é o Cañón Cosmo, o cal nos dá pistas de outros sitios que non aparecen no tráiler, pero que sí que visitaremos, enténdese. Hojo, they're connected to Sephiroth. Hai varias covas que algunhas son difíciles de distinguir. I believe he Isto pode ser por cerca de Corel. Logo falaremos con máis calma. We fought him. Whatever happened, he's alive. but why come back now? After 5 years, doing who knows what? Vemos que hai partes do trailer están máis focalizadas no que ven sendo a historia e por aí podemos pillar tamén algunhas mecánicas. Angered it, more like. Agora hai máis de mecánicas, entón, cosas que melloraron aquí. Neste caso vemos que non está Cloud, temos separados a Barret e Red, cousa que non pasa no original. Elena! She may be new, but she's still a Esta é unha personaxe nova que non aparecía no remake, si no original. Tamén por cuestión de que aparece máis tarde na trama. Vale, esta parte. Isto é impresionante se temos aí máis sendo que o sitio normal. Aquí vemos ataques combinados, que isto meteron no DLC do remake. Aquí temos a Yuffie con Red. Vemos que vai ser esta mecánica que empezaron a meter no remake, no DLC, agora está máis xa sentada. Keep her away from me! They say she's a monster. That she can peer inside you, into the very depths of your soul. That she can become those you hate, those you fear, those you love. Marie, yeah. You murdered my dad! You burned my village! You know that I killed her. Esta sería Tifa. She. Vale, pois por primeiro imos ir a localizar o que son digamos, algúns sitios que imos intentando identificar. Unha das cousas que ten esta parte do remake con respecto ao anterior é que neste estamos vendo que estamos no mundo aberto
moito máis aberto porque saímos da cidade na que transcurre o primeiro remake, que no xogo original pois podían ser as 9-10 primeiras horas de xogo e despois xa empezamos a explorar outras vilas e outras paraxes. Entón, claro, aquí venlles moi ben a nivel de desenvolvemento, entendo o tema de que son novas mecánicas que en vez de ter que implementar varios tipos de decorados no primeiro, aquí pois poden centrarse en, vale, pois imos agora expandindo isto, sabendo que isto que tiñamos no remake funciona, agora no Rebirth, pois metémoslle máis caña, máis cousas a pouquiños. E tamén, pois, lles permite pois, ir dosificando, porque, claro, non é mesmo facer todo o que había no set original a nivel de escenarios tal, que todo o que hai agora aquí que é un traballo bestial. De feito, anunciase no trailer que vai ter 2 CDs, como se fose unha cousa novedosa, que facía tempo que non vía que se sacaba peito por ter moitos CDs. Entón, claro, partimos aquí de que xa imos ter mundos un pouco máis abertos. Canto? Eu creo que dentro do que cabe vai ser bastante lineal. Imos ver unha imaxe que nos dé pistas. Just look at it all. It's so green. Isto é unha escena cinematográfica que aquí, claro, estou intentando identificar paraxes de todo. Isto pode ser preto de Midgard, que sería a cidade original na que saímos. Creo que pode ser os primeiros paraxes, pero aquí temos unha pista que vai ser un pouco unha cousa lineal. Eu creo que un pouco no sentido do Final Fantasy X, pero con un pouco máis de exploración, pero sí que vai haber como ir do punto A a punto B, hai que pasar logo para ir para o seguinte punto, non é tanto que estamos nunha chaira e podemos ir aquí ou aquí, segundo que queramos, non, creo que vai estar un pouco máis delimitado o traxecto, digamos como unha serie de etapas que hai que ir cumprindo. Dame esa sensación. Everything we've done to it, it's still going strong. Iso, moi vasto, moito máis May look amplio o that mundo. But in reality, it's barely hanging on. E claro, isto teño a dúbida se pode ser preto de Midgard, eu creo que pode ser nada máis a saída de Midgard, pero normalmente non debería estar tan pegado ao mar, seguramente haxe algún tipo de punto intermedio por aí antes de chegar aquí directamente. Was wondering, what's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? Tamén, pois, haberá unha serie de bosques que non temos por que identificar. And you're No propio xogo, no original, pois claro, no xogo original sonabase como unha especie de mini mundo, como se fose unha especie de miniatura do mundo, entón tamén pois tiñamos aí como unhas pequenas árbores que representaban un bosque, que logo se tiñamos algún enfrontamento, pois aí había ese ambiente de bosque no escenario de batalla. asking me this? Isto sería a granxa de Chocobos, que é unha das primeiras paradas que temos despois de Midgard, creo que é a segunda. O anterior sería It's gonna sound crazy, but as far as I know, E isto sería un pouco despois, que isto pode ser xusto pois do tramo que hai desde que saímos da granxa de Chocobos ata chegar a primeira gruta que temos, a cova de Mitrilo. Seguramente, en que estes edificios así de ruidos non teño todo seguro, pero podría encaixar. E isto, creo que das partes que están máis avanzadas do que temos do trailer, que isto, pois aquí temos a Guggenheim, que é un pouco un señor maior que está, non sei se dirixindo a palabra, pero bueno, digamos que o sabio que está no Cañón Cosmo. Entón, claro, sabemos nese punto se sigue todo o proceso como no xogo original, pois sabemos que aí xa hai unha serie de pasos polos que se vai pasar, que aínda que non aparecen aquí, son puntos que sí que se van a tocar. Aquí temos o Guggenheim. Este vai ser un pouco tamén aquí o que nos vai catar un pouco máis de luz sobre todo o contexto do mundo e demais, ou seja, dos personaxes que arroxa máis luz sobre a trama. O que pasa que como son frases soltas, pois tamén eu creo que entendo que alguén que non está familiarizado co Final Fantasy, o tráiler é bastante ambiguo, tampouco destripa moito, incluso aos que non xogachedes o remake ou non coñecedes o remake, podes ver isto e tampouco che destripa moito. Eu creo que son cosas en contexto que non molestan. Aquí teníamos outra das covas que hai que ver, porque aquí non creo que sexa das que son xa un pouco máis adiante daqui. Podería ser unha que hai non monte nivel, podría ser, digo por ter estalactitas e demais, pero eu creo que non é
un pouco máis adiante na trama, pero podría According to Hojo, they're connected to Sephiroth. Shadow Isto sí que pode ser preto de Corel, que Corel sería, aparte de unha marca que había World Perfect e Corel Draw, todo isto, pois digamos que sería unha zona máis mineira, que aí sí que pois temos con unha das personaxes que é dai, que tamén afondamos na súa historia, podría ser preto de aí. Shadows of the Mad, I believe he called them. Sephiroth Isto, pois seguramente se case onde arranque o tráiler, o xogo, porque este nun momento do xogo original no que había aquí unha especie de Cloud contando a súa historia, como un flashback. Eu creo que van comezar co flashback, seguramente por onde comecen, e isto é en Calm, e aí que está un pouco contando o que pasou. was in Midgard. We fought him. Whatever happened, he's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what. Isto xa un pouco cousa máis trama. Aquí hai máis cousas de mecánica só para comentar. Por exemplo, It more like. este inimigo en concreto non o identifico con nada per se, pero en fin, pois pode ser tamén unha cousa nova como tivemos no anterior. Sí que me chama a atención aquí dúas cousas. No xogo original, digamos que era un xogo de rol con batallas por quendas que salían de forma aleatoria, entón te ibas cambiando normal, aparecía unha animación e aparecías nun modo novo menú no que dabas ordes a todas as personaxes para atacar. As batallas como transcurrían? Pois ti tiñas un equipo de 3 personaxes que ti podías ir escollendo que nes que tiñen estes eses 3, non no medio da batalla, senón previamente. Cal foi a solución que tiveron aquí no Final Fantasy VII Remake cando fixeron a primeira parte? Tivemos un total de 4 personaxes manexables, só que 3 aparecían simultaneamente, nunca teníamos as 4. Forzaban por cousas da trama que eso houvese 3 como máximo. Aquí vexo que pois tamén están forzando, que neste caso ten Barret e Red 13, que agora sí que vai ser manexable, ten esa pinta, cousa que non era no remake, que pois eso, estén separados por unha banda e logo igual temos separados por outra banda ao resto de compañeros. Creo que vai ser unha cousa por aí por onde se vai tirar. E entre as novidades, no que ven sendo os menús, os detalles, se vedes aí abaixo a dereita, onde pon limit, á esquerda hai como 5 puntiños azuis, que iso sí que é un indicador novo. Non sei exactamente que pode significar, pero bueno, algún tipo de mecánica nova, que pode ser igual o dos ataques en equipo, que sí que é unha cousa que se está explorando no DLC, no Intermission, pode que aquí igual se metan algo máis. Feast your eyes on the Turks, Aquí please. temos Helena, que aparecía tamén no tramo das covas de Mitrilo, no original, e aquí podría ser as covas de Mitrilo. Bueno, en fin, aí temos máis dinámicas, bueno, unha cinemática máis ben. Este tramo, non sei exactamente onde é, temos aí a Eris e a Red aí abaixo. Vemos que as personaxes non nos seguen todo o tempo, as veces están como esperando. Hai que ver como vai isto. Esta zona, a ver se podemos sacar máis pistas de onde é. Aí ao fondo hai como unha estrutura, eu creo que pode ser Corel, porque hai moito máis, así como máis marronado. Eu creo que pode ser Corel, que digamos que xa sería un pouco no segundo continente grande que visitamos. Digamos que, sí, Final Fantasy ten 2 continentes grandes, logo hai algunha illa, sí, tamén de tamaño relevante, pero digamos que hai 2 principais. Isto creo que xa é o segundo continente. Isto sería no primeiro, isto é Junon, que é a segunda cidade máis grande que hai no xogo, realmente, despois de Midgard. Claro, é impresionante a escala. Nada, aquí estamos vendo varios enemigos. Fixadevos que Tifa está ali super pequeniña onde a roda, non sei se incluso vou estou tapando eu. Está como aquí. Bueno, seguindo esta roda, non, a seguinte roda, aí está aí unha mini Tifa. Chama a atención que este tan afastada, pero bueno, pode ser, claro, pode ser. De feito, parece que isto debe ser a mesma batalla, que aquí están... Espérate, Eric Tifa. En anterior, Red, Cloud e Barret. Ah, que curioso, fixadevos isto. Aparece Tifa de fondo, porén, no menús temos a Cloud e Barret. Quer dicir, non aparece nin a Aerith, nin aparece
nin aparece, o sea, estas dúas personaxes que estás vendo, as dúas rapazas, non aparecen no menú. O cal é curioso. Non sei exactamente como vai darse o sistema. Pero claro, isto está me deixando máis dúbidas que certezas. Porque aquí tamén a Aerith e Tifa, vale, estas dúas aparecen en escena. Cloud non sei se anda por aí perdido. Aquí estamos vendo un ataque grupal. Aquí temos a Yuffie, que Yuffie, claro, aparece no DLC e en algún momento, pois, vais a sumar aquí. Digamos que no xogo original era unha personaxe opcional, tipo de pasar os xogos en chocar con ela. Agora, como xa tamén hai unha parte da trama que se está dando máis profundidade que no xogo original na que participa ela, pois seguramente isto vai ser obligatorio. Tamén neste caso os nomes sí que me cadran, pois que aparecen en pantalla. Un ataque coordinado. E aquí Cloud barra Tifa, vale. Isto debe ser na zona así que era máis como un bosque antes. Esta escena é no barco. Digamos o barco que imos un continente a outro. They say she's E xa vos digo, aquí neste caso estamos facendo saber que Yuffie xa atopamos no primer continente, que incluso podía atopar no segundo, pero aquí a monster, that she can peer temos esta aparición de Sephiroth. into the very depths of your soul, that Cloud barra Tifa, en este caso sí que aparece Tifa aí. those you hate, those you fear, those you love. E agora creo que isto xa vai ser todo cinematográfico. Bueno, realmente esta parte máis lonxe a nivel de decorados que aparecen na línea temporal presente é o decorado máis lonxe, en que aquí é un flashback. O que me quere dar a entender é que se molestaron en deseñar isto para un flashback, seguramente o xogo tamén chega ata aí. Creo que mínimo ata Nibelheim e o monte Nibelheim co reactor de Mako que hai ali. O reactor de Mako, bueno, serían os reactores un pouco nucleares, para entenderlo rápidamente, que habría no mundo de Final Fantasy VII. Burned my village! You know that I killed her. Bueno, e temos aquí esta frase. Ata aquí, o que sería un pouco terreo sen spoilers, e comparando un pouco o original e demais. A partir de agora, nada, se este desde aquí gustou ou serviu para entender un poquinho máis de cousas que hai no trailer, pois deixade aí un like ou que sexa. E agora sí que vamos ir con un pouco co momento teorías, xa para que acabara o Final Fantasy Remake. Bueno, e alguna cousa tamén do Final Fantasy original. Imos ver. Tramo inicial. Xa marchaste desto, non? Vale, lembremos o Final Fantasy Remake que tiñamos esta doble línea temporal, ou tiñamos ese Zack que chegaba a Midgar con Cloud, con el. De feito, lembremos que no Intermission, así que importante tamén ter xogado Intermission, pois non vai haber spoilers de Intermission, había unha escena extra na que nos ensinaba a Zack chegando en igrexa, na que non estaba Aerith, e había como moito choro, con moita xente sufrindo. E eu creo que está relacionado con isto que estamos vendo en pantalla, con este incidente, que eu creo que este tornado do que se fala é ese incidente no que as personaxes se meten aí, entón aparecen na liña de todo o que acabamos de ver no trailer, esta parte máis paradisíaca, bueno, máis mundo aberto, todo isto, e isto é que pasaría cos seus corpos se non cruzan aí. Digamos que se crea aí unha separación, entón claro, We're still here at the aquí non sabemos se están mortos, se están capturados. through sectors 0, 1, and 2. Entendo se están mortos, pois seguramente os taparían de todo, non? Non sei se o proceso médico así. Entendo que máis entón que están capturados. The wreckage Bueno, of the estamos nunha dúbida. Search and rescue E xusto falta Cloud, porque Cloud nesta liña lembramos que foi salvado por Zack. operations are already in progress. Que Zack originalmente pois vivía no Crisis Core, entón non chegaba a Midgar, chegaba a Cloud só. E aí, rapidamente, non se ve moito, pero creo que podemos ir para atrás. Aquí temos, basicamente, isto creo unha pluma. Eu creo que isto é unha pluma do xusto onde se produciu o terremoto, que é onde se separaron os camiños. Entón creo que aquí nos está marcando o trailer que aquí é onde se separou, isto é un sitio e agora ven outro. Eu creo que sería esta interpretación. E a xornada descoñecida continúa, que era a frase co que pensaba o primeiro xogo, o
remake, quero decir. Just look at it all. It's so green, even after everything. Eu creo que estes moños son unha cousa nova que non estaba no original. Entón, algo que teño medio dúbidas. Solamente pode ser Midgard, por donde están dicindo estas frases. We've done to it, it's still going strong. Eu creo que ten sentido. But in reality, Ainda que iso fese un pouco estrano que este tan preto do mar. A nivel de hub, que non o comentei antes, claro, aquí arriba hai aquí como un objetivo onde chegar e de varios puntos podo marcar. What's Cloud been doing these past 5 years? Where's he been? And you're asking me this? This is gonna sound crazy, but E aquí, a nivel do que estaba comentando o texto, claro, aquí estamos xa un pouco tendo, os que coñecedes o original, sabedes que hai esta dinámica do narrador que non se pode confiar porque Cloud ten as memorias daquela maneira, entón o que conta realmente non é o que pasou, entón Tifa, digamos que está como no original, é como que tarda moito en dicir pero isto que estás contando, Cloud, é unha atrapallada. En cambio aquí no trailer se nos tapea que Tifa está desconfiando, aquí xa está pasando cousas. Entón creo que se vai entrar un pouco máis en profundizar en como é a perspectiva de Tifa e non van a estar tan calados en plan, ai que non avanza rapa, senón que vai haber esta maneira de facer dúbidas xa antes. Moi interesante sobre todo para que non disfrutase o original. as far as I know, E, claro, que iré parar aquí, que non parei antes. Aquí vedes nos botóns dos chocobos que temos aí tamén distintos comandos como que son para topar cousas, como buscar, non sei se cheirar, se ascend. Entón, sí, pode haber algún tipo de mecánicas cos chocobos tamén que se xan interesante, que isto non o comentamos antes. Cloud was never in Nibelheim 5 years ago. Pero é interesante, que eu creo que aquí, sabendo o traballo que fixeron co tema dos personaxes no remake, eu creo que este momento de falar entre eles e todas estas dúbidas que sembran pode estar interesante. The life stream. It is the very essence of our star. The blood coursing through its planetary veins. Aquí nada novo. Eu xa vos digo, este sitio podría ser a cova de Monte Nibelheim. Eu non creo que sea o cráter do norte, non sei, agora non me lembro o nome como era. Eu creo que non debe ser tan adiante, pero podría rebuscar. Porque eu creo que o cráter do norte non tiña tantos elementos feitos por humanos. Eu creo que era un ambiente máis natural e aquí estou vendo moito elemento humano, pero igual a miña memoria fallame. According to Hojo, they're connected to Sephiroth. Esta voz creo que é Rufus, non sei se o presidente de Shinra, que di aquí o de Hojo, que ten que eles están relacionados con Sephiroth. Aquí refírese a Cloud, porque estos que están en plan reunion, de feito aquí unha cousa que temos é que Shadows of the Mad, I believe he called them. Sephiroth was in Midgard. E aquí estaríamos co que comentábamos do Flash, que eu creo que vai comezar o xogo aquí. We fought him. Whatever happened, he's alive. But why come back now? After 5 years, doing who knows what. E aquí, este momento que xa levamos vendo a varios destes da capucha no remake, e no original sabemos o que eran como pequenos trozos de Genova eran, que os chamaba o Sephiroth original que estaba no cráter do norte, creo que era unha cousa así. Claro, aquí seguimos vendo iso, a reunión, que todos tiñan que ir para ese cráter no norte. Well, now, think we woke it up. Aquí xa non paramos porque comentamos as mecánicas. Único iso, eu creo que os van ter separados por distintos motivos. Feast your eyes on the Turk's latest and greatest. Cova de Metrilo. She made Está moi chulo o diseño de Elena neste. Isto eu creo que vai ser aínda bastante preto do comezo por a montañas que se isto ao principio tamén nos enseñaba isto, entón creo que isto vai ser bastante preto do comezo. Isto, como decía antes, eu creo que no segundo continente, Core lo fondo, Juno, que aparte, claro, aquí donde estou eu, aquí, que me teces aquí, perdón,
estáse vendo que o Highwind, o sea, nave, creo que a última nave que temos, que está aí asomando, entón, que joder, a escala é moi burra. E xa vos digo, aquí o que me está despistando é que aparece a Aerith tan en primeiro plano e realmente non aparece abaixo nos nomes. Teño curiosidade co que está pasando nesta escena en concreto. Porque aquí xa me encaixa todo. Fixados, aí no límite aparece unha cousa amarela na dereita, despois de facer o ataque en grupo. Pode ser que sexa como un límite conxunto entre eles. Pode ser, igual vai a mecánica por aí, con ese botón, esa cousa amarela que aparece aí á dereita da barra de límite. Pode igual que tamén sexa algo diso. Isto vai ser no barco, de rumbo a Costa del Sol. Sí que é certo que Jenova, en vez de aparecer do chan, aparece polo teito. Pero en fin, unha variante de Jenova. Eu creo que tampouco comentar moito máis. Eu creo que esta é unha exposición máis ampla. E claro, aquí a voz é Cloud. Esta persona que está falando aquí é Cloud. O que non sei se isto se refire é que aparece tan fantasmagórico que pode ser tranquilamente unha visión de algo que realmente non pasou. Pode ser el na liña temporal de Zack, tamén podría ser, pareceríame raro. Digamos, comentar no trailer así, pero podría ser. Pero pasa que é con unha estética como tan de imaginación, de soñación de unha cousa así borrosa que eu tampouco me pararía moito a analizar porque hasta que non o vexamos co contexto que pode ser moitas cousas. Pero bueno, sí que é Cloud, o que nos están transmitindo aquí. You murdered my dad! Esto é o flashback. My village! You know that I killed her. So, who is she? E aquí, claro, aí esta frase que nova, digamos que o que Sephiroth colle e lle dá un espazo a Tifa pasa, pero esta frase de que sabes que a matei, entón, quen é a que está agora? Porque en principio esta Tifa fai 5 anos, no presente está. Eu non creo que sexa tanto que aquí están cambiando cousas con respecto ao original, a que eu creo que máis ben Sephiroth que siga xogar un pouco ca cabeza de Cloud. Entón, pois iso, facelo duvidar, que vai ser ese tipo de cousas para que logo, como coñecemos nos xogos anteriores, pero no original, pois aí sí que xa este dubidando e cando se vai un pouco máis tolo fai cousas que non debería ou que non querría facer. Entón, eu creo que é máis unha frase para Cloud, non tanto para que nos pensemos que vai cambiar, pero xa só con soltar esa frase nós tamén estamos facendo o mesmo efecto que Cloud, o cal e que isto xa é unha victoria en toda a carreira, porque xa só con contarnos isto así xa estamos dubidando de se vai a repetir o que sabemos que pasa no original ou se isto vai haber algún cambio. Entón, é unha maneira de ter un remake que non sabes hasta que punto che vai suspender, se vai ter unha cousa nova ou non, ou se vai manter ou non. Entón, estás nesa inquietude, e sobre todo porque logo chega un momento spoilers do original, que tamén entón non sabes moi ben que esperar ou que tal, pero creo que en calquer momento fagan o que fagan, se perde esa personaxe, que sabemos todos que os que chegaches hasta aquí porque dixen spoilers, pois se o fan vai che dar tamén pena outra vez porque estás con esa esperanza de que igual non pasa. Entón, creo que ten un punto de xenialidade todo este proceso e todo este embrollo. Nada, xa non lle queda nada ao trailer. Únicamente así. Rebirth en 2 discos. Inicio de 2024 en 2 discos. Entón, algunha cousinha máis que comentar do trailer? Claro, isto, ademais do que pase no Rebirth, sabedes que está anunciada unha terceira parte, que isto va a ser unha triloxía. Entón, o que vexo que a nivel de produción que van ter bo é que eu creo que non sei se chegarán, non van a chegar a ter todos os escenarios que aparecen no Final Fantasy VII original. O Final Fantasy VII eran 3 CDs, no cal que creo que no segundo xa casi ves todo, máis algunha cousa puntual que cambia pola historia, pero creo que no segundo CD xa tes acceso a case todo.
Entón, eu creo que van chegar a case todo o que hai de escenarios ou de mundo do primeiro CD. Entón, logo, o traballo da terceira parte vai ser acabar de facer eses escenarios que xa teñen, que lles quedan pendentes. Estes todos xa os teñen feitos, co cal todo o que é sexa volver a pasar por eles e demais é un traballo que xa teñen feito, titánico, pero que xa está feito. Entón, sí que o terceiro dame moi boa pinta porque ese creo que vai ser ainda máis libre en canto a que vas poder ir e volver a máis sitios, aparte por cuestións que xa sabemos do argumento, que temos vehículos, que podemos ir de máis sitios a outros. Entón, creo que a nivel de liberdade, como vai a irse abrindo o xogo, tamén no terceiro entrega, chámese como se chame, pois vai estar chulo en ese aspecto. Entón, eu como fan que creo que no remake estivo bastante ben, salvo polo abrupto un pouco destas fantasmas que aparecían dos emisarios estos do destino, que era un pouco así, sobre todo ao final, moi na túa cara de máis. Eu creo que o que están facendo co remake co Rebirth é bastante interesante. Aparte as mecánicas do xogo neste parece que están un pouco xa máis dinámicas, porque é certo que en algúns aspectos é un pouco clásico ou pechado a xogabilidade, que pode non encantar a todos, pero aquí vexo que están aprendendo cousiñas e metendo cousiñas novas que a min a verdade que me está dando bastante gaña de meterme neste Final Fantasy VII Rebirth. Non sei, ata aquí o tramo de spoilers. Así que nada, por se queres volver comentar, nada, decirvos que estamos estes días deixando unha enquisa na descripción aquí de Recuncho Gamer para axudarnos a preparar a seguinte tempada. En nada acabaremos o podcast xa nuns días, no que faremos tamén un recopilatorio dos mellores xogos de segundo o equipo de Recuncho Gamer Podcast e tamén vos, así que separa despois este cuestionario que está na descripción, aí hai un apartado que preguntamos os vosos xogos favoritos, aí é onde vos imos ter en conta tamén para sumar eses puntos ou eses xogos que nos vayades apuntando para anotar e facer a nosa propia porra e configuración da xente que estades aquí no Recuncho. Nada máis, que pinta vos teño este Final Fantasy VII Rebirth? Apetece vos metervos nel, dis, igual con isto me meto tamén no ano anterior porque é un xogo parece que crece e demais. Nada, leemos vos nos comentarios, estamos sempre encantados de lervos e tamén, pois xa sabedes, axudarnos se podes dando un like e suscribíndovos a canle se ainda non estades para estar pendentes dos vindeiros vídeos e tamén para nós, a ver se chegamos aí aos 1000, que cos 1000 sí que podemos cambiar cousiñas xa no Recuncho porque chegamos a un punto 12 aí a nivel tamén de condicións con YouTube, pero isto, bueno, a pouquiños, se non estades, sempre se agradece. Nada máis, saúdos de Gordillo, coidadevos e vémonos no próximo vídeo.